Víamos antes a Xulia Piñeiro que nos ia amosar como podar na Ribeira Sacra e o traballo no campo podería ser unha das claves para levantar o rural e a demografía no noso país. E diso precisamente imos falar con o noso seguinte convidado, co escritor e autor do libro Unha sociedade sin hijos, Manuel Blanco Besar. Moi bons días. Hola, bons días. E cada vez esa parece máis a tendenza, non? Unha sociedade sen fillos. Bueno, polo menos en España, no sur de Europa en xeral e concretamente en Galicia, sí. Pero por que está a pasar isto? Pois, un pouco tautolóxicamente falando, porque non temos fillos. Se a pregunta é por que non temos fillos... Efectivamente. Bueno, pois hai tantas explicacións como colectivos sociais, podamos distinguir. Por poñer un exemplo para que todo o mundo nos entenda, porque non estamos nun foro académico, se observas, todo o mundo pode observar na rúa, no? O diferente comportamento en cuanto a número de fillos que teñen certos colectivos dá unha pauta. Eu teño observado que hai moitísima xente con traballo pouco estable ou incluso desempregados que si teñen fillos, ou si queres falamos de si é unha decisión aceitada ou non. Xente que ten traballo estable, máis bons salarios, ou non teñen fillos ou teñen o mínimo número de fillos, que é un, non? Por exemplo, se comparamos entre policías e guardias civís e magistrados, normalmente non existe unha gran diferencia de fillos. Se ademais consideramos que a maioría da xente en parella, xeralmente con compañeiro ou compañeira, máis ou menos do seu mismo nivel retributivo e académico, pois a diferencia que habería entre unha parella formada por un magistrado ou magistrada con outra persoa e o policía, pois xeralmente a diferencia de ingresos que teñen ao mes pode ser de 2 ou 3 veces superior a do magistrado que a do policía. E normalmente no estándar teñen 1 ou 2 fillos. Claro, está claro que non é unha cuestión económica, quizás é unha cuestión de comodidade. Bueno, económica sí que é moitos colectivos. Sí, pero non ao 100%, tal como nos está contando vostede, non? Que non é o punto definitivo. Hai componentes tamén na natureza un pouco egoísta, social, cultural, etc. Isto está-nos levar a que cada vez a poboación está abandonando, sobre todo o rural, non digamos? Bueno, o abandono do rural é un fenómeno que se dá tamén nas sociedades moi desenvolvidas. Por qué? Pois porque non se necesita tanta mão de obra, porque se está mecanizando e se investiu moito. De maneira que é un fenómeno que se observa en todos os países. Podemos baixar dende Suecia ata España, e este é un fenómeno, xa digo, extendido. A cuestión é como conseguimos manter vizoso o noso tecido no rural. Bueno, un requisito sine qua non antes é ter xente nova. Claro. No rural, por desgracia, moitos dos concellos de Galicia non poden ter unha reactivación cos seus propios recursos humanos, porque a media idade que ten a poboación xa non o permite, non? Entón, a alternativa sería incentivar que xente nova se instalara no rural, pero claro, non temos abonda xente nova para manter as necesidades que temos nas áreas urbanas e tamén para destinar ao rural. De maneira que as alternativas serían ou que se incrementara a fecundidade, o sea, que a xente tuvera máis fillos, e iso combinaro necesariamente con a atracción de máis inmigrantes. O que pasa é que hai que ter certo equilibrio entre os dous factores, porque temos observado que ali onde existe moito desequilibrio, por exemplo, imaginemos un pequeno concello de Galicia, 2.000 habitantes, onde de repente se instalan ali 500 inmigrantes. Isto a nivel agregado temos observado que xenera friccións. E de alguna maneira temos que convencer a nosa poboación autóctona de que non hai outra alternativa e tamén ser coidadosos agora de mesturar esta medicina coa realidade que temos no momento. Estou vendo que ten vostedes sobre a mesa non só o libro de Unha sociedade sin hijos, senón Galicia, un pobo con futuro. Sí, bueno, enseño a cámara para que se vexan. Sí, bueno, este é un libro que elaboramos no Museo do Pobo Galego vai para 5 anos, o gallo duns foros que desenvolvimos ali. Eu fui, por así dicirlo, coordinador, tamén teño unha pequena achega. Este outro, Unha sociedade sin hijos, está pensado xa máis para o entorno español e, sobre todo, europeo, non? Porque o fenómeno da baixada da natalidade en Galicia o vemos moi exagerado, porque estamos, por así decirlo, na vanguarda no baixón de natalidade, de fecundidade, non? En toda Europa.
pero é un fenómeno xeral. No 2017, por dar unha cifra, naceron en Galicia menos de 19.000 nenos e morreron case 32.000 persoas. Necesitaríamos ao mellor 7.000 nacamentos ao ano para ir recuperando, non? Para medrar a poboación. Bueno, eu realmente non son natalista, quero dicir, pode morrer máis xente da que nace manter vizosa a economía do país e tamén as prestacións sociais, pero eso exixe que melloremos outros parámetros, sobre todo a educación, non? O drama é que non facemos nin unha cousa nin a outra, o sea, non temos bons resultados, xa me refiro ao conxunto español, non? Desde o punto de vista de incremento da fecundidade, tampouco temos uns resultados como precisaríamos para compensar ese baixón na mellora educativa e formativa. Por que? Porque vivimos nun mundo aberto. E temos que competir con povos que saíron de postos bastante máis atrasados que nós. Eu sempre poño exemplos como o de Corea do Sur, que teñen un problema demográfico moi parecido que temos os europeos. A eso me iba a referir eu agora mesmo, porque aí sí que están buscando algún tipo de solución. Bueno, eles teñen un problema tanto máis dramático que temos os europeos, non? Pero en 40 anos deron a volta ao calcetín, no sentido de que pasáronse a unha sociedade totalmente atrasada, casi con unha economía de subsistencia. Bueno, só temos que ver os aparellos que temos de alta tecnoloxía que nos veñen todos de alá, prácticamente. Pois eles conseguiron ese milagro. Entón, claro, se che vai ben económicamente podes compensar o baixón. O lógico é que teñamos unha especie de equilibrio entre os dos factores. De maneira que morre máis xente, pois, bueno, pois morre máis xente. O que é importante é que manteñamos en orde, por así decirlo, os fundamentos económicos do país para garantirlle que é a prioridade fundamental a curto prazo, unha vida decente aos nosos paisanos, aos nosos compatriotas que van envellecendo e, polo tanto, necesitan máis prestacións e mellores prestacións. Cal sería, entón, segundo vostede, algunha das vías ou camiños para este incremento de poboación, non? Bueno, como xa dixen, isto ten que vir de dos factores. É totalmente, entre no campo da ciencia-ficción, pensar que isto ahora, se todos nos poñemos a ter 3 fillos, por exemplo, sí, vamos a solucionar o tema. Vamos a arranxar en 50 anos, non o vamos a arranxar en 50 anos. Pero, bueno, hai que tentarlo. Eu, con isto, non son derrotista nese sentido. Non? Bueno, non hai que facer nada, o último que quede neste país que peche a luz, e xa está. E que, como digo gráficamente, que isto se converte na terra do toxo xabaril, e que veña alguén de fora a ocupala, porque vai ser, como dirían os romanos, unha res derelicta, unha cousa abandonada. Entón, temos que combinar eso, tamén, xa digo, coa necesidade de ter unha política inmigratoria pois axeitada. Eu poño, por exemplo, o caso del Canadá. Que sucede? Temos que ser moi cuidadosos, como dixen anteriormente, porque non podemos ter unha poboación inmigrante. Pois pensemos nos casos dos países árabes, por exemplo, onde hai países no Golfo Pérsico que teñen ata un 80% de inmigrantes respecto á poboación autóctona, non? Pero que pasa? Pois teñen medo, entón esa xente é privada de todos os dereitos básicos no índole social, político, e iso é incompatible con a democracia. Nós non queremos ese modelo social, por lo menos eu non o quero para o meu país, non? De maneira que o axeitado sería que tuviéramos unha inmigración de alrededor do 20-25%, que é máis ou menos a que teñen os países do norte de Europa, por lo menos nas cohortes productivas, o sea, da xente en idade de producir. Sí. Pero, como cada vez vamos a ter que integrar a máis xente, necesariamente necesitamos unha masa crítica mínima de xente do país para facilitar eso, senón será xa outro país, non sería Galicia nin a España que coñecemos, non? Manuel Blanco de Sar, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe na revista e por darnos luz a todas estas cifras e cousas da nosa demografía. Moitísimas grazas. Gracias a vos.